Bueno, bo día. Comezamos agora esta sesión na que falaremos da importancia de tercer redes nas bibliotecas escolares e das maravillosas oportunidades de colaboración que xorden entre elas. Para iso, acompáñannos agora Melanie Coedo Pérez e Beatriz Quintela Fernández. Melanie, aquí o meu carón, é a responsable da biblioteca do CPI Plurilingüe Virxe do Monte, en Cospeito, unha das bibliotecas integrantes da microrrede de bibliotecas escolares da Terracha. E Beatriz é a responsable da biblioteca do CEI Plurilingüe de Santiago de Oliveira, en Ponteareas, unha das bibliotecas integrantes da rede Bibliotea. Moitas grazas ás dúas por aceptar o noso convite e estar hoxe aquí con nós para compartir as vosas experiencias. Paso a palabra, entón, a Beatriz. Bueno, hola, bo día. Eu son Beti, empezo primeiro porque Melanie deixoume para que non caíse aquí desmayada dos nervios. Así que, nada, son Beti, veño do CEI Plurilingüe Santiago de Oliveira, en Ponteareas, e veño en representación da rede de clubs de lectura que comenzamos a nosa andanza o curso pasado. O nome da rede, como está aí en pantalla, é Rede Bibliotea. Está formada por 5 centros de educación primaria e 3 centros de educación secundaria. Todos pertencemos ao mesmo concello, a situación social e cultural é semellante, agás pola diferenza da ubicación xeográfica, porque dous dos CEIPs estamos en nunhas parroquias da vila e, bueno, precisamos de transporte para facer actividades conxuntas. Outros 2 centros están nas aforas e os outros 4 están no centro da vila. Todos entre nós somos centros adscritos, 3 dos CEIPs somos adscritos a un dos IES, outro CEIP a outro dos IES e outro a outro dos IES. E todos contamos con club de lectura, non sei se me escoita ou... Sí? Sí, vale. Todos contamos con club de lectura, algúns cunha andanza xa máis longa, outros incluso anterior á convocatoria de clubs de lectura, outros cunha andanza máis curta, pero o que compartimos é a verdade que a ilusión. E un pouquiño como é, por que nace esta rede? Pois a verdade é que os ser centros adscritos pola necesidade de compartir e tamén de crear vínculo en torno á lectura. Xa non somente polos nenos e nenas, que é o obxectivo principal, pero realmente tamén creamos vínculo e tecemos rede entre as profesoras mestras que a conformamos. É certo que encántalles atoparse con nenos e nenas que xa estiveron no centro, porque ao ser centros adscritos coincidimos con eles. Bueno, tamén aí, como vedes na imaxe, hai algunhas capturas do WhatsApp, que é o noso medio oficial de comunicación, no que precisamente nesta rede compartimos, ti tes un lote destes libros que vou a ler no club de lectura de adultos, ou que recomendación para o club de lectura de sexto, e un pouco compartir recursos tamén. E cal é a orixe? Pois a orixe son pequenas redes que existían xa entre algúns dos centros. Por exemplo, entre o CEI Bouzabrei e o IES Valdotea, que son centros adscritos entre eles, xa levaban varios anos realizando encontros, aparte de lecturas compartidas, realizaban tamén encontros literarios, roteiros. De feito, a final de curso realizan un roteiro polo río, con xantar, con lecturas alrededor da temática que escollen. E tamén o CEI Mestre Ramiro Sabel, co IES do Barral, que tamén son centros adscritos, que, bueno, levan menos cursos, pero tamén tiveron que, neste caso, sí que é certo que o ser o grupo de cuarto de primaria o que ia estar reunido con primeiro da ESO, que non era como no caso anterior, que como idades máis semellantes, tiveron que buscar alrededor de que podía xirar esa literatura que compartisen, que se adecuase ás diferentes idades. E buscaron o álbum ilustrado. De feito, a principio do curso realizan todos os anos un obradoiro coas familias e cos nenos dos clubs de álbum ilustrado. Aí nunha das fotos está Monse Pena, que tamén ha de andar por aquí. E a final de curso van visitar o centro de día da vila.
Realmente hai algunha outra pequena rede a maiores destas, realizan tamén algunha xuntanza, pois o IES Valdotea, e o IES do Barral e o Ramiro Sabel. A orixe pura, falando cunha compañeira, con Sabela, coa compañeira do mestre Ramiro Sabel, pois dixo que foi nunhas das xornadas de biblioteca que algo lle deu a idea de establecer pois este vínculo e de chamar aos IES. Así que a ver se con un pouco de sorte de aquí tamén nace algunha outra rede. Como nos organizamos? Pois a verdade é que levamos moi pouquiño tempo, a nosa andanza pois comezou o curso pasado, aí temos a primeira foto do 6 de setembro do 2024. Importante facer esa primeira reunión antes de que empece o curso, porque, bueno, sempre estás con máis ilusión, estás con máis enerxía e tes máis tempo real. Que pasa que este ano, como o curso comezou tan pronto, pois non nos deu tempo a reunirnos previamente, así que si por aquí hai alguén que estableza o calendario escolar, por favor, que o ano que ven que empece máis tarde. E, pois si, realizamos reunións esporádicas. A verdade é que o curso pasado pois nos reunimos 3 veces, este ano reunímonos 2, unha delas foi a semana pasada, e nesas reunións deixamos escollidas que actividades imos realizar. É certo que na primeira reunión viñémonos arriba, decidimos que íamos organizar pois a principio no Día das Bibliotecas Escolares, no Día do Libro, tamén no Día das Letras Galegas, a final de curso, e logo a realidade foi outra, porque, bueno, despois xa sabedes todas e todos que nos vai comendo o curso, son moitísimas cousas, así que hai que, bueno, ser realista tamén a hora de escoller as actividades. Nesas reunións, a maiores de decidir que actividades temos, pois facemos un pouquiño a organización temporal, que tempo nos vai a levar, que recursos precisamos, con quen precisamos reunirnos, que tarefas vai a asumir cada unha de nós no desenvolvemento desa actividade. Tamén temos reunións co concelleiro de ensino, un pouco, bueno, primeiro para darlle a coñecer a rede, e segundo para pedirlle a nivel de infraestructuras, solicitar as necesidades que temos, e tamén a nivel económico. O de reunión con empresas privadas que pon abaixo ainda non nos reunimos, pero sí que hai algunha empresa da vila que coñece o proxecto e nos dá a posibilidade de, dentro da súa parte social, pois como estamos representando a meirande parte dos escolares da vila, pois ofrecernos unha cuantía económica presentando un pequeno proxecto. E agora sí un pouquiño pois o máis importante, que foron as actividades que realizamos o curso pasado. A primeira decidimos que íamos adicarlle ao Día das Bibliotecas Escolares, así que, bueno, pois puxémonos en contacto coa asesora de bibliotecas, con Asun, que en todo momento pois nos ofreceu a súa, vamos, todo o que nos fixese falta e máis, con autores da vila. Temos varios autores en Ponteareas, así que nos puxemos en contacto con Susana Lamela, que é orientadora dun dos centros e aparte escritora de algún dos libros que leron en algúns dos clubs de lectura dos coles. Tamén nos puxemos en contacto con Juan Abalde, que é outro profe da vila e tamén acababa de publicar o seu primeiro libro. Co CRA e cos centros concertados que non estaban na rede, convidámolos a xuntanza, con concelleiro de ensino e alcaldesa para darlle tamén máis visibilidade, e co representante da Biblioteca Municipal, porque na Biblioteca Municipal tamén contan con un club de lectura de adultos, bueno, por si que había posibilidade de colaboracións futuras. Tamén é certo que nese momento se nos ofreceu a opción de dar recomendacións á biblioteca, que xa era un pouco unha forma de tecer rede, de dar recomendacións lectoras á biblioteca de libros de información que nos gustaría que estivesen. Bueno, e ese cartel que vedes aí, que era o que anunciaba o evento, pois foi preparado polo alumnado do bacharelato artístico dun dos IES. Aí está o programiña tal cual, está moi pequeno, pero realmente é como non lo pasamos polo WhatsApp, en que consistía, unha vez que chegamos, que éramos uns 200 alumnos aproximadamente, alumnas, desde quinto de primaria ata cuarto da ESO. Hai clubs de lectura desde cuarto de primaria, pero nesa ocasión foron solamente a partir de quinto.
Pois unha vez que chegamos, houve unha presentación por parte de Encarna, que está aquí presente, que leu un texto de outra compañeira moi bonito, a verdade que íamos cunha ilusión como se aquelo fose, bueno, pois unha grande festa que para nós o era. A continuación falou o representante da Biblioteca Municipal e xa demos paso a Susana, que nos contou un pouco a súa andanza polo mundo da literatura e tamén pois, relacionada coa educación, o ser mestra. E despois os nenos e nenas realizaronlle pois, un par de preguntas a ela. Un pouco foi para xa empezar a que todo xirase en torno á lectura e crear un pouquiño de vínculo con ela. Sí que o máis importante chegaba despois cando empezaron por centros, foron organizándose e de dous en dous foron presentando. Cada centro presentaba o seu club, o nome do club, cantos anos levaban e que lecturas tiñan pensado ou tiñan previstas para realizar ao longo do curso 2024-2025. Así era poñerlle xa nome aos diferentes clubs. A continuación, pois, volveu falar outro escritor e xa por último, pois, fixeron o peche a alcaldesa e o concelleiro. Nesa foto que vedes aí a miña dereita, na que estamos todas tipo banda de rock, foi, pois, bueno, viñémonos arriba, foi como a foto, encántame esa foto, foi como o colofón final da xornada. A segunda actividade que realizamos foi no Día do Libro. Esta xa nos levou un pouquiño máis de tempo a organización. Aí volvemos contactar con Asun, de Asesoría de Bibliotecas, para que nos dera unhas palabriñas. Contactamos no último momento e non se negou. Tamén con Ensino. Nesta ocasión, como ia ser unha actividade que realizábamos ao aire libre, tamén ian a ir todos os clubs, incluídos os de cuarto de primaria, pois aí pensamos que era bo ter unha persoa que dinamizase o acto. Así que contactamos con Bea Campos, que tanto conta un conto como presenta, é estupenda. Se non a coñecedes, pois recoméndoa. E tamén, pois, para amenizar un pouco máis a xornada, pensamos que como hai varios grupos de música dos IES, Ponteareas terra de músicos e de músicas, pois puxémonos en contacto con eles. Isto levounos a ter que poñernos en contacto tamén cun técnico de son que non sabíamos o caro que é contratar un equipo de son. Aí tivemos que pedir axuda ao Concello, que aparte de pagarnos o transporte aos centros que somos do rural, pois tamén aportou a cantidade económica do técnico de son. E volvemos a poñernos en contacto co alumnado do bacharelato artístico do IES, aparte de para deseñar o cartel, nesta ocasión, pois para tomar fotografías durante o acto e tamén para ir realizando ilustracións. Bueno, neste momento xa precisábamos un nome para a rede, estábamos en nome, perdón. E aí xurdiron nomes, non lle preguntamos ao chat GPT, pero sí que tiramos de super originalidade. Ponteareas Biblios, pois Biblioponte, Ponte Biblio, e ao final, como por ali pasa o río Tea, non dubidamos un pouco porque Tea tamén, pois por si se relacionaba co alumnado TEA, pero como ali todo é TEA, é a residencia de artistas Artistea, Ouletea, Pinchotea, pois, bueno, pois nós somos Rede Bibliotea. Creamos un correo e tamén pois un momento bonito foi a creación do logo. Se lle pediu tamén ao alumnado do bacharelato artístico, bueno, aí WhatsApp vai, pois ao final fomos modificando, houve varias opcións e fomos modificando ata que quedou ese que vedes aí. E agora na seguinte diapositiva, o primeiro que vai a saltar é un vídeo desa xornada do Día do Libro. Despois explicovos un pouquiño como foi o programa. É un vídeo do meu centro, pero non é por facer publicidade subliminar, é porque era o que tiña a man. Digo, ya os compis que están aquí tamén da rede. Ai, non, mira, ainda me falta, ainda é na seguinte, na que aparece o vídeo. Faltábame isto que para organizar, tamén tivemos que organizar o alumnado, exactamente, porque nesa xornada, aparte dun momento de lectura compartida, iba a haber un intercambio de tarxetas no que escollían o seu libro
que ían recomendar ou que non ían recomendar. Esa é a tarxetiña que se creou, aí va o título, bueno, pois que lle parecía, se o recomendaba, se non, que foi o que aprenderan. E ahora sí que ven o vídeo. Sí, desde Canva sí que me saía. Non pasa nada. Está, bueno, nas redes sociais dos nosos centros, pois aparece un pouquiño, porque estaba bonito e se vían pois as fotos que aparecen aí ao lado, que xa vedes nas fotografías que está pois a nena que facía de fotógrafa, como quedaron as ilustracións, nun momento pois da presentación, as pancartas, que me esquecín antes de comentalo, que cada centro levaba unha pancarta co nome dos clubs ou do club que tiña. Aí todo o mundo levou o seu libro, incluídas as profes e os profes. E, bueno, empezou o acto, empezou cunha presentación a cargo de Bea Campos, da dinamizadora, tamén falou a asesora de bibliotecas e falou o concelleiro de ensino, e despois dedicámoslle uns 15 minutiños a ler. Foi un momento moi chulo porque é verdade que non había silencio absoluto, pero estábamos todos co libro na man e, bueno, uns falaban, outros lían, pero a verdade é que todo xirou en torno a esa lectura compartida. Unha vez que acabou ese tempo de lectura, fixeron o intercambio das tarxetas, aí tiñamos asignados que centros intercambiaban con que centros para que estivese un pouco máis controlada a actividade. Procuramos que o intercambio se realizase entre centros adscritos, porque aí sempre se atopan, como dixen antes, con nenos que xa coñecían. E unha vez que rematou o intercambio de tarxetas, pois puxeron a música en directo o grupo do IES, xa foi despedida e peche. A verdade é que foi unha xornada que foi emotiva. Cando lle preguntamos aos nenos despois que lle parecera, porque ao final pois eles son os que mellor veredicto poden dar da actividade, pois polo menos no meu caso todos estaban contentos, xa non somente de reunirse, sino de ter feito a mesma actividade e de ver os compañeiros que coñecen do INSTI, compañeiros que coñecen de outras actividades extraescolares. Que medios de difusión empregamos? Porque sí que queríamos darlle difusión ás actividades e tamén pois, o nacemento da rede. Pois aí, como hai unha emisora local en Pontareas, Si Radio, bueno, había xente que coñecía a persoas que traballan nela. Despois da primeira actividade do Día das Bibliotecas, fixemos unha entrevista que se buscades, non puxen, a verdade que pude ter posto a ligazón, pero non a puxen, pero se buscades encontro de bibliotecas escolares en Si Radio, xa aparece. Tamén no xornal de Faro de Vigo, na sección de Faro Educa, temos unha compañeira que a súa irmán traballa nunha biblioteca en La Rioja e verteu os datos no portal bibliográfico de Alnet, e tamén, bueno, pois nas páxinas web, nas redes sociais dos distintos centros. E aí faltame, sí que puxen a foto, pero estou me dando conta de que me falta a publicación que se fixo en Eduga en decembro de 2024. No que dúas compañeiras pois, contaban un pouquiño o que estou contando eu de como foi a orixe e da actividade que se realizou naquel momento. E, bueno, o último, pois, cara onde camiñamos? Pois, por un lado, camiñamos para seguir dándolle continuidade á rede, para expandir a rede, para xuntarnos con centros novos. Os centros concertados non participaron nestas xuntanzas, sí que estiveron convidados e foron como convidados pois, os directores e directoras, pero non participaron, entonces pois, gustaríanos que formasen parte dela. Tamén manter colaboracións coa Biblioteca Municipal, con outros organismos, coa Casa do Artista, que tamén é recente na vila, bueno, e incluir eso a clubs de lectura, pois o mellor pois ter contacto con clubs de lectura o club de lectura da biblioteca municipal. E tamén por outro lado, pois darlle sostenibilidade, en primeiro lugar, pois sendo realistas e sabendo que actividades somos capaces de levar a cabo, saber que o tempo é limitado e tamén buscar financiación, porque todas estas cousas pois
acarrea custo económico, nalgún momento pois, plantexámonos a posibilidade de cada centro colaborar cunha aportación económica, pero ao final pois, son moitos sumas, por agora está colaborando o Concello con nós, pero sí que, bueno, non sei se desde aquí alguén pode facerlle chegar á Consellería de Educación que nos dé unha aportación económica ás redes de lectura, pois estaríamos encantadas de recibila. Bueno, pois nada máis que moitas grazas. Ola, bos días. Bueno, xa me presentaron antes, son Melanie Coedo. Estou aquí representando a microrrede da Terra Chá e vou contar un pouquiño pois quen somos e o que facemos nesta rede. Aquí elexín esta frase para comezar a exposición, porque penso que nos identifica, que medrar xuntos sempre medrar máis e mellor. Aí temos algúns dos centros que forman parte da microrrede da Terra Chá. Bueno, están aí os centros que forman parte da microrrede. Actualmente, na actualidade, somos xa máis de 15 centros educativos da comarca que estamos participando activamente nesta rede. Todos estes centros de diferentes etapas e diferentes tipoloxías inclúen centros de educación infantil, de educación primaria, de ESO, de bacharelato e de formación profesional. Trátase dunha rede moi diversa e moi plural, na que conviven moitos centros, pequenos, grandes, pero todos coa mesma idea, é dicir, a de fortalecer o mesmo obxectivo común, que é a de fortalecer o papel da biblioteca escolar e optimizar recursos e, sobre todo, tamén facer proxectos colaborativos. Que é a microrrede? Pois é un conxunto de centros na que estamos maioritariamente centros nun contexto rural e semirural, donde as bibliotecas son como o eixe do coñecemento, en moitos casos incluso o único espazo de acceso á cultura na contorna. Tamén atopanse escolas rurais, ás veces afastadas xeográficamente, e tamén decir que todas temos ese obxectivo de compromiso de alfabetización lectora, mediática, digital e así como dinamizar culturalmente tamén a nosa zona. Os centros participantes xa dixen que temos integrando a rede unha escola de educación infantil, temos varios CEIPs, CPIs e IES. Vou comezar un pouquiño tamén contando como foi este inicio da rede, que foi alá polo ano 2022-2023, a raíz de unha visita que tive no meu colexio, daquela xa levaba coordinando a biblioteca sobre 5 anos, ahora levarei 8 anos coordinando bibliotecas escolares. Era a primeira visita que recibía dunha asesora, é dicir, é a antigua asesora da Bibliotecas de Lugo, Beatriz González, que está aquí presente, e chegou ali por sorpresa, porque non avisou, e encontrouse, claro, cunha biblioteca que eu dime conta que ela non contaba que a biblioteca estaba dinamizada desa maneira. Entón, falando con ela, eu creo que viña para unha visita rápida e botamos ali falando sobre 3-4 horas, eu contándolle pois que non daba entrado nos programas da biblioteca, que non se nos veía, que non se nos escoitaba, que non tiñamos recursos, que xa non sabía que facer para con todo o que se estaba facendo. Eu conteille, dinamizamos, coordinámonos cun centro de día, coordinámonos cunha gardería da contorna, creamos unha escola rural con todo o expurgo que fixemos na nosa biblioteca e non entendía que non tiveramos máis visibilidade. Entón, despois de falar moito tempo,
chegas á conclusión de que todo isto que facemos en xuño, estas memorias apresuradas, que estamos cansadas, que non chegan a donde non chegan como deben. É dicir, eu penso que en moitas das bibliotecas que estamos aquí na rede e nas que non están, se traballa moitísimo, pero que non lles damos despois esa visibilidade nas memorias. Entón, despois desta conversa, pois, el animoume a que a colaborar, a facer cousiñas, que había bibliotecas noutras zonas que se estaban xuntando e que facían máis forza, que tiñan máis visibilidade, entón, que podíamos intentar colaborar tamén con outras bibliotecas. Esta mesma mensaxe deulla unha compañeira de outra biblioteca, anterior coordinadora da Biblioteca de Begonte, Andrea, e comentoulle a mesma inquietude de que podíamos nos xuntar, que podíamos facer cousas, que podíamos empezar a ter un pouquiño máis de visibilidade se estábamos xuntas. Con esta compañeira, máis eu, que nos une unha amistade, pois empezamos a darlle voltas e comezou a nosa primeira colaboración alá no curso 2022-2023 a través da conmemoración do Día da Muller, pois fixemos unha actividade conxunta, a mesma dinámica nos dous centros e despois levámola a facer unha exposición ao Museo de San Paio de Narla. Esta colaboración gustounos, porque o xeito de xuntarnos, de compartir, de ao final ter as mesmas afinidades, querer facer as mesmas cousas, bueno, pois dixemos, por que non ampliamos e vamos abrindo un pouquiño o marco, falamos con máis bibliotecas, bueno, vamos facendo un pouquiño máis grande esta rede. E despois do seu traballo, que foi ela que xuntou todos os coles da contorna da zona da Terra Chá, pois foi chamando a todas as coordinadoras de bibliotecas unha por unha e foi contándolle un pouco que queríamos facer, se nos xuntábamos, que íbamos a ter máis forza, que se nos iba a ver un pouquiño máis e a proposta tuvo moi boa acollida. Entonces, progresivamente, foronse incorporando estas coordinadoras das diferentes bibliotecas e mantivemos a primeira reunión aí na Biblioteca de Begonte, aínda contigo, Bea. E, bueno, o impulso definitivo foi tamén que conectamos ca microrrede da Mariña, con Carmen, que é a coordinadora dunha microrrede xa consolidada. Entón, tamén o seu entusiasmo, as súas ganas, transmitiunos que era bo que nos xuntáramos, que fixéramos cousiñas xuntas, e pois dixemos, pois aló vamos. E aí foi xa onde decidimos que arrancábamos como microrrede. Bueno, aquí a organización das reunións, aquí estas fotos sí que son de cousas que xa se fixeron en común, de formacións entre diferentes bibliotecas, en formaciones de recursos, non sei se era de impresora 3D, tamén do plotter, e despois tamén ás veces estas relacións na rede tamén nos axudan para préstamos, por exemplo, aquí da radio para participar nun concurso cando aínda non tiñamos radio no noso centro. Como facemos a planificación e como nos reunimos? Pois temos reunións presenciais, intentamos sí que algunha vez conectarnos en liña por xente que non asistía, pero, bueno, seguimos cas reunións presenciais. Temos, como decía a compañeira, tamén un grupo de WhatsApp onde a comunicación é fluida e intentamos tomar todas as decisións a través do WhatsApp tamén e comunicarnos e sempre tamén respetando os ritmos de todos os centros que son moi variados e moi diferentes. Alá polo curso 2023-2024 mantemos a reunión no CPI de Cospeito, na miña biblioteca. Ese xa foi a creación efectiva xa da microrrede. É dicir, xa tivéramos unha primeira reunión e aquí xa sentamos un pouquiño as bases do que queríamos facer, que obxectivos nos íbamos a plantear, un pouco o noso futuro. Teño que decir que tamén ese ano se escribira un artigo na revista Eduga, donde tamén un pouco sentando as bases do que queríamos facer e os proxectos futuros. Decir que tamén nestes inicios da microrrede formou parte Alexandra, que é agora asesora de Lugo, de bibliotecas, pero bueno, que tamén nos principios da microrrede da Terra Chá estuvo ela presente aí activamente e formara parte tamén dese artigo que publicáramos. Vale, xa no curso 2024-2025, unha vez que xa estamos consolidadas, volvemos a facer outra reunión, neste caso na biblioteca do Lois Peñanovo,
Aí xa empezamos pois a desenvolver un pouco o que queríamos facer e comezou o noso primer proxecto conxunto. Nese mismo centro, bueno, vou contar un pouquiño tamén como se faen esas reunións. Esas reunións, primeiro, pois, poñémonos todos de acordo no día que nos ven mellor a todos ou que a maioría pode asistir á reunión e xuntámonos todas. Nun primeiro momento, teño que decir que esas xuntanzas, o primeiro son de escoita activa, intercambio de experiencias e reflexións, pero, sobre todo, no primeiro momento, poñemos en común as dificultades que nos atopamos, a falta de recursos, a carga de traballo que temos, o PLA, o enfadadas que estamos, as poucas horas que temos. E desde que xa desfogamos ben e contamos e poñemos a consellería patas arriba, despois xa nos apoiamos emocionalmente, fixemos terapia compartida, despois dicimos, veña, que vamos facer agora ou que vamos a organizar? Entón, despois de ter esta terapia, este desafogo, pois empezamos con un intercambio de ideas. Entón, se lanzan propostas, ás veces teñen que ver ca liña das bibliotecas escolares, outras veces non, pero, bueno, esas propostas vanselle dando voltas entre todas as persoas que estamos, pois vamos dándolle voltas a que temática eleximos, cal resulta máis motivadora, cal se é máis factible para o meu colexio. Entón, en función un pouquiño das diferentes etapas, pois vamos decidindo a temática. As temáticas, pois, nunca se impoñen, é dicir, sempre hai consenso entre todos. Despois, estes proxectos, pois, son flexibles, é dicir, son proxectos que levan durante todo o curso escolar e intentamos despois facer unha exposición ao final do curso, respetando sempre os ritmos e as posibilidades de todos os colexios que participan na rede. E aquí, este ano, elexíramos a selección da temática fora arredor dos topónimos. Entón, tamén aquí este curso no IS Lois Peñanovo, que ten alumnos en FP, pois incluso elaboraran ou crearan unha páxina web onde puidemos subir todo o material que íbamos facendo do proxecto. A segunda reunión dese ano fixémola na Biblioteca de Parga e aí pois foi un pouco decidir onde hacemos a exposición, cando montamos os traballos, cando vai ser a inauguración, quen vai vir, un pouco organizar pois esa exposición. Decir que normalmente para nós era toda unha experiencia nova porque era a primeira exposición que íbamos a organizar, entón tampouco sabíamos moi ben como iba a salir. Decir que eleximos sempre tamén para expoñer pois sitios que sean importantes pola zona ou pola contorna. Esta primeira exposición levámola a cabo na Casa Banera de Guitiriz, que é na nosa zona da Terra Chá, e ali, pois, con toda a ilusión, pois fomos levando todos os traballiños que se habían feito durante o curso nos diferentes colexios. Por exemplo, había un libro digital relacionado con animais da contorna, do Insua, no Mato Vizoso traballaron sobre a toponimia alrededor da auga, Nova Santa Silva fixéronse grabación de poemas de Manuel María, en Parga un mapa interactivo con contos e lendas, no IS Lois Peñanova, ademais da páxina web onde subimos todos os traballiños que se foron facendo durante o curso, tamén un vídeo en lenguaje de signos representando os diferentes concellos, en Guitiriz un mapa sobre a toponimia, no Veleiro do Campo e no IS Fomiñá acrósticos con poesías, en Begonte roteiros fotográficos, Moimenta un traballo vinculado con un título de onde ves sendo, seguro que me olvido de algún, pero bueno, entre todos levamos ali a cabo pois a exposición. Decir, bueno, como decía a compañeira, tamén temos aí unha foto todos xuntos que nos fixo moita ilusión o día da inauguración, onde por fin podíamos ver pois representado un pouquiño o traballo que levamos adiante. Este ano reunímonos tamén a principio de curso na Biblioteca de Abadín e o mismo, pois é a mesma, xuntámonos, falamos, poñemos en común ideas. Este ano o noso proxecto, o título vai ser do ser e dos faceres chairegos, que despois expondremos posteriormente no Museo do Castro de Viladonga. Non temos datas, que a compañera sí que decía que tiña unhas datas,
non, consensuamos todo, non hai unha data específica, nin as conmemoracións, é dicir, cando decidimos expoñer, bueno, pois todo consensuado, cando nos vai mellor a todas, eleximos o sitio e como imos facer. En canto aos recursos humanos que ten a microrede, pois nós, como coordinadoras de bibliotecas, contando cos equipos de bibliotecas que temos nos centros e o apoio dos equipos directivos, porque senón non poderíamos levar a cabo este traballo. Dixitais, como decíamos, tamén por WhatsApp, que por onde máis nos comunicamos, sí que temos unha conta compartida de Avalar Vos, onde vamos poñendo, por exemplo, libros que temos duplicados nas nosas bibliotecas, que despois podemos utilizar nos clubs de lectura e compartir tamén entre nós, a páxina web que se creou o ano pasado tamén, e como materiais todos os fondos bibliográficos, equipamento que temos nas nosas bibliotecas e os nosos espacios que tamén sirven para compartir entre nós. Actividades conxuntas, ademais dos traballos ou desa exposición que comentei, que é como produto final da microrede, decir que tamén facemos intercambios de fondos para clubs de lectura ou lecturas obrigatorias, formaciones compartidas entre centros, porque así podemos abaratar custos ou incluso se están na zona poder facer uso desas formacións e o mismo cos autores. A ver, todavía estamos empezando a rodar, levamos pouco tempo, pero bueno, aí vamos camiñando pouquiño a pouco para intentar aproveitar o máximo os recursos que temos nas nosas bibliotecas e aproveitarnos de que estamos os que estamos máis xuntos, pois aproveitarnos desos recursos e de poder compartir todas estas actividades. Despois, cando facemos as reunións, cando nos xuntamos, pois principalmente soemos facer dúas reunións, unha a principio do curso, aí por outubro, para organizar un pouco as temáticas e o que queremos facer durante todo o curso na biblioteca, que despois nos sirva para esta exposición que facemos, e despois, pois, agora, por estas datas, sobre estas datas para poder tamén ver como se está traballando nos coles, que dificultades nos atopamos, se hai coles que poden participar, non. E quería tamén mencionar, que non mencionei antes, que non todas as bibliotecas que están na microrede son do Plan B, é dicir, temos bibliotecas que non están dentro do Plan B, pero que están participando tamén nesta microrede. A posta en marcha, pois, iniciamos polo que iniciei a ponencia, é dicir, para intentar traballar xuntos, compartir fondos, compartir clubs de lectura, compartir escritores, ter apoio mutuo nos centros, porque nos ve moi ben esta comunicación fluida, ver que todas temos as mesmas dificultades nas nosas bibliotecas, que nos atopamos sin recursos, sen tempo e agobiados con un montón de cousas. Como proxectos de futuro, pois seguimos afianzando a nosa microrede, seguimos propoñendo actividades comunitarias, que se visibiliza as nosas bibliotecas en boas prácticas e a nosa zona. Aprendemos que compartir mellora os resultados, que o apoio é clave entre nosotras e que o rural, pois, que tamén innova. Para rematar, para decir o negativo, bueno, o que estamos falando, é dicir, as dificultades que nos atopamos é a falta de tempo recoñecido no horario pola labor das coordinadoras, que moitas veces isto estamos facendo fora do noso horario, que a sensación moitas veces de pouco recoñecemento institucional e máis burocracia, entonces que tamén moitas veces nos resta as ganas e o ánimo de seguir facendo cousas, e tamén moitas veces nos encontramos como coordinadoras que asumimos moitas actividades que igual os nosos centros tampouco poden acoller. Entón, vamos buscando equilibrio do que podemos facer, a que nos metemos, non queremos cargar, sempre acabamos a reunión dicindo que non queremos cargar máis traballo ao cole, pero ao final véncenos a vocación, véncenos os nenos e acabamos metidas facendo exposiciones no museo, traballando ali nas nosas bibliotecas. E nada, o peche, decir que medrar xuntos sempre é medrar máis e mellor, que a microrede é un proxecto que está vivo, que dende o rural, para o rural,
con vocación de futuro e cun forte compromiso das persoas que estamos ali e que o formamos e que vamos a seguir aí para que se nos vexa e dar visibilidade ás nosas bibliotecas rurais. Bueno, temos aínda uns minutiños agora para compartir as vosas impresións ou se queredes achegarles algunhas dúbidas ou inquedanzas. Non sei se quizáis algunhas de vos xa tedes pequenas tamén microredes con outras bibliotecas escolares e queredes agora aproveitar estes minutos para compartir tamén as vosas experiencias ou simplemente pois, preguntarlles dúbidas que poidades ter. Bueno, pois nada, moitísimas gracias ás dúas por estar hoxe aquí con nós. Tomando as palabras de Beatriz ao comezo desta sesión, agardamos que efectivamente hoxe aquí empecedes a tecer novas redes. Moitísimas grazas e a seguir desfrutando da xornada.